A solidariedade está a ser fundamental nesta pandemia. Co obxectivo de axudar a todas as familias en ingresos, o Partido Popular de Pontevedra iniciou esta semana unha recollida de alimentos na súa sede. Un graniño de arena que nos estamos pondo aquí para que a xente pois poda facer ter unha vida un poquinho máis normal nun momento dunha situación de pandemia gravísima, nun momento que estamos pasando xa a parte sanitaria, pero agora aparece unha crise económica moi forte e que a verdade está golpeando a Pontevedra con moitísima intensidade. Todos estes produtos non perecedoiros irán destinados ao Banco de Alimentos. Con esta acción solidaria, os populares pretenden aportar o seu gran area a unha crise que está afectando de cheo a centos de familias en Pontevedra. A crise económica xa está aquí. Hai moitísima xente que non cobrou aínda os ERTES, hai moitísimas familias que están con grandes dificultades, hai moitísimas empresas e pequenos comercios que pecharon, e nós, por exemplo, douche un exemplo, o Banco de Alimentos de Monteporreiro pasou de precisar e dar servizo a 140 persoas a 700, e isto está pasando en Pontevedra. Por lo tanto, desde o Partido Popular de Pontevedra non podemos ser insensíveis a isto e, bueno, tomamos as medidas, algunhas do ámbito no Concello e outras aquí a nivel local, pois que a verdade estamos moi contentos coa resposta. En apenas 4 días os populares conseguiron recadar todos estes alimentos e o fixeron como non podía ser de outro xeito, con todas as medidas de hixiene pertinentes. Estamos cumplindo a normativa na sede, que é a que é necesario usar uso de mascarillas, desinfectante, todo iso que estamos utilizando, e despois os alimentos van ser desinfectados e o Banco de Alimentos tamén ten un protocolo. Todos os que queiran colaborar nesta recollida teñen ata mañá para facelo. Horario de 10 a 12 e de 5 a 7.